O Hospital Clínico Universitario de Santiago amplíase. A xunta destina de máis de 70 millóns de euros no proxecto. O proxecto de ampliación do Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela está en marcha. Trátase dunha obra que se licitará por 72,8 millóns de euros. Esta mañá tivo lugar o acto de presentación coa Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, Cel Vázquez, o conselleiro de Sanidade Julio García Comensaña, o delegado da de Xunta na Coruña Gonzalo Trenor e a xerente da área sanitaria de Santiago e Barbanza, Eloína Núñez. O objetivo é que Santiago teña un hospital de referencia adaptado á veciñanza que é atendida nesta área sanitaria. O damos un paso importante, un novo paso con esta licitación para que Santiago se son un hospital de referencia máis accesible, perdón, funcional, ampliado e adaptado de nelogas necesidades dos 450.000 pois veciños que son atendidos nesta área sanitaria, polo tanto, un hospital de futuro para blindar a asistencia sanitaria que esta obra é a culminación dun proceso que a Xunta de Galicia está a facer pola mellor a modernización de todo o complexo universitario de, de Santiago. ¿no? Unha aposta que se ven concretando entre obras e equipamentos cun investimento de máis de 110 millóns de euros dende o ano 2009 hasta o ano 2025, que é a previsión de remate. Esta ampliación suporá un aumento do 30% da súa superficie actual de 97.000 metros e incrementará dous dos os seus edificios actuais. En total, contarase cunha nova zona de urxencias pediátricas, a reforma de urxencias de adultos, laboratorios de inmunoloxía e microbioloxía, así como os dos mortuorios. Ademais, habilitarase un novo bloque cirúrxico con sete quirófanos e unha área de despertar. Outras actuacións previstas son a ampliación das cinco plantas actuais do edificio C, onde se situarán, entre outras, as áreas de ciruxía plástica e masilofacial, a unidade de mama e un hospital de día con capacidade para 50 postos. As empresas teñen ato próximo 15 de novembro para presentar as súas ofertas. Segundo as estimacións, o prazo de execución será duns 48 meses e o goberno galego prevé que comecen as obras a principios da primavera do 2023.